Cada día se detienen en España una media de 7 personas relacionadas con casos de corrupción. La indemnización que se pactó fue una indemnización en diferido. Lo constatan universidades y la Cámara Nacional de Mercados y Competencia. Cifran en total en casi 90.000 millones de euros lo que cada año pasan del erario público a las manos de los corruptos. Cando falamos de corrupción, normalmente se utiliza a definición que deu a Organización de Nacións Unidas sobre este tipo de problemática, que define como un abuso de poder por parte dun representante público coa finalidade de obter un beneficio persoal. Entón, é unha definición xenérica, pero é unha definición comprensiva de todos os casos nos que pode producirse unha situación de corrupción. Dentro desa corrupción no sector público, pois hai unha corrupción que se atribuye a funcionarios públicos e unha corrupción que se atribuye a representantes políticos, ou seja, a cargos electos, que quizás en este momento pois esa a corrupción que ten maior incidencia social. E aí, nese ámbito do sector público, pois hai unha corrupción que podíamos chamar corrupción de mercado, que ten que ver con distintos tipos de fraude na contratación pública, por exemplo, ou a realización de obras faraónicas, por exemplo, aeroportos que non teñen pasaxeiros, outro tipo de obras faraónicas, como aquí en Galicia se fixe algunha delas, que non teñen ningún beneficio social, pero que, sin embargo, se fixeron e se gastaron grandes partidas orzamentarias na realización dese tipo de obras. Bueno, a corrupción nos debe preocupar fundamentalmente porque pervirte o sistema económico, produce unha falta de credibilidade nas institucións públicas e, sobre todo, porque o gasto público dun país, como consecuencia da corrupción, pois en determinadas, sobre todo no o que significa o gasto social, pode ser ver mermado porque partidas que iban dedicadas a ese gasto social pois se foron polo sumideiro da corrupción. A nivel de Europa, a corrupción pois está cifrada en 120.000 millóns de euros anuais. Eso significa prácticamente o propio orzamento da Unión Europea. Non existe propiamente un delito autónomo de corrupción. En relación ca corrupción pública, o que hai é unha serie unha amalgama de figuras delictivas, que van desde a prevaricación administrativa, que significa, por lo tanto, adoptar resolucións xustas a sabendas de que son inxustas e, por lo tanto, con elas favorecer a unha determinada persoa. A malversación, o soborno, por suposto, o chamado cohecho soborno, que é o que tamén unha das figuras clásicas. Vai incluída tamén o branqueo de capitais, a negociación prohibida a funcionarios. Todas esas figuras van incluídas dentro do concepto global de corrupción, pero non hai un tipo penal establecido especificamente para a corrupción de carácter público. Dentro das estadísticas da Fiscalía Superior de Galicia, pois se pode observar que, digamos, a administración en donde se producen máis sucesos, máis ocurrencias de corrupción é a administración local, e que o delito que se significa máis en tema de corrupción é a prevaricación administrativa. Cando falamos de criminalidade compresa, como é a criminalidade económico-financiera ou como é a criminalidade derivada da corrupción, se necesitan sempre expertos contables, expertos auditores, inspectores de Facenda adscritos a esa Fiscalía, por exemplo, e que, por lo tanto, son recursos especializados que é conveniente centralizarlos nun órgano. Por tanto, ese órgano sería unha Fiscalía Anticorrupción, moi semellante como é a Fiscalía Anticorrupción a nivel estatal. Por tanto, crear ese organismo en Galicia sería moi interesante porque podría coñecer de todos os delitos económicos, de todos os delitos complexos, dos delitos económico-financeiros e todos os delitos relacionados coa corrupción. Fundamentalmente é vontade política, vontade por parte do Fiscal Xeral do Estado e dotación de recursos necesarios para constituir este organismo especializado, que, curiosamente, estes organismos especializados salen moito máis baratos que ter que crear recursos especializados, dotar a todos os xulgados de instrucción. Hai que educar a sociedade en que non tolere os comportamentos corruptos, favorecer as denuncias anónimas, incluso a posibilidade de crear un novo tipo penal de enriquecimento ilícito, é dicir, que de repente haxe unha persoa que se ve con un patrimonio importante, incluso descomunal en moitos casos, e que non se corresponde coa súa declaración da renta, por exemplo. Entonces,
que houbera que pedirlle explicacións, oiga, usted, hai sospeitas de que vostede este patrimonio está conseguido regularmente porque de maneira regular é imposible, co que usted leva declarando a Facenda, por exemplo, non? A Fiscalía Superior de Galicia presentará un recurso para que a Xustiza declare nulas as preferentes xa contratadas con Nova Galicia Banco. O fiscal Carlos Varela... Un asunto importante no que tivemos intervención, neste caso foi un asunto relacionado co tema de consumo, que foron as participacións preferentes, claro, para chegar aos ratios que lle exixía a Unión Europea, tratando de ter o capital a través das participacións preferentes. Bueno, pero eso xa non é a corrupción clásica da que estamos falando aquí, non? A propia sociedade e a propia sistema judicial se decatou de que do abuso que significaba por parte das entidades financeiras a como abusaban dos demais, non? E como a xente se quedaba sin aforros, porque aquí vivín eses casos dramáticos, directamente. Xente que algún me dicía, oiga, mire, que eu estuve traballando toda a vida no mar, fixen aforrei 100.000 euros, e agora resulta que se me foron todo por preferentes, me quedei absolutamente sin nada. Eso é algo de unha desesperación, e se tiña que enfrentar a unha xubilación, e que con eso, En fin, é unha cousa, cando os bancos fan unha perrada deste tipo, pois, lóxicamente, afectan como comercializan a granel nunha sociedade de masa, afectan a unha masa de consumidores, porque son contratos de adhesión que se fan así a granel, non? O que non ten sentido é que cada afectado teña que ir ca súa demanda, como se fora el derecho romano de Ticio contra Cayo, a demandar a cada uno, claro, porque así, si me vienen uno a uno, eu son a gran multinacional encantado porque uno a uno los voy despejando. Un individuo para reclamar 100 euros non vai a un pleito. Entón, o que é importante é que haxa instancias, como por exemplo a Fiscalía de Consumo, donde aglutinan 100 euros de aquí, 50 de ali, 60 de ali, e entonces sí merece a pena ir a un pleito porque estaríamos falando xa de millóns de euros, e por lo tanto para reclamar ante ese lobby empresarial, por exemplo, ¿no? E de esa maneira non se colapsa a justicia. En cambio, Estados Unidos isto resolve moi ben para evitar o colapso do sistema judicial, creou as accións de clase que se chaman, en donde hai unha clase de afectados que haxa un portador ideolóxico da clase de afectados que vai a un pleito, gana o pleito, e iso o gana para todos. De feito, aquí o que nos deu unha lección foi a Unión Europea, Aquí o Tribunal de Xusticia da Unión Europea, na defensa a ultranza dos consumidores, que ten unha directiva, 9313, foi a que finalmente impuso o Tribunal Supremo Español. Oiga, usted en temas de desahucios, en temas de préstamos hipotecarios, aí se están aplicando cláusulas abusivas por parte das entidades bancarias, esas cláusulas son nulas. E entonces estableceu unha nova cultura sobre a nulidade, e, por tanto, as preferentes se veñen abaixo porque, desde o punto de vista jurídico, se decreta que as cláusulas que estaban ali son cláusulas abusivas. Non se lle deu información ao cliente, se tratou con un cliente desinformado, unha persoa que era analfabeta, unha persoa que era non avezada en temas en este tipo de cuestións financeiras, e aí, finalmente, o Tribunal Supremo entrou por aí, que senón tuvo que entrar, non lle quedou máis remedio. E aí se desencadenou todo este proceso e unha sensibilidade judicial a este tipo de casos, porque claro, se non hai sensibilidade judicial a este tipo de casos, pois lóxicamente non hai, as sentencias non serían favorables. Primera jornada en el Congreso para modificar la Constitución. Los diputados debaten hoy la toma en consideración del nuevo artículo 135 para limitar la deuda del Estado. Cando se produce a situación de crisis, legislamos incluso a nivel constitucional, o 135 da Constitución, donde pon un límite ao endeudamento público. Tamén deberíase facer ao revés. Bueno, e usted que ya que me pone un nivel de tal, póllame tamén un nivel de inversión mínima en gasto social, que sea obligatoria. Pois eu en sanidade e en educación, respecto do PIB, non pode ser nunca menos deste tanto por cento. Iso tamén sería moi bo poñerlo na Constitución. Os dereitos sociais que se tardou tanto en conquistalos, sangre, sudor e lágrimas, de repente poden desaparecer así, e toda esa conquista social desaparecer dun plumazo por unha crisis económica. Económicamente, hasta onde podo eu ir mermando dereitos, hasta deixalos sin dereitos. Nos podemos quedar sin dereitos. Hasta onde podemos baixar o límite? Entonces, que tipo de estados? E, sobre todo, cando o debacle ven como consecuencia de operacións especulativas da banca que nos colocan nesta situación. Non é culpa da cidadanía.